Boas a todos e a todas. Hoxe vamos a ver como se inxire un encabezado de páxina e un pé de páxina nun documento de Word. O primeiro de todo, que é un encabezado e un pé de páxina. Un encabezado é a parte superior que está entre o corpo do texto e a marxe. E un pé de páxina é a parte inferior que está entre o corpo do texto e a marxe inferior. Para configurar os encabezados e os pés de páxina en Word, simplemente teño que clicar 2 veces na parte superior do documento e, como vedes, se sinala o encabezado e o pé de páxina e, ademais, se me abre a configuración de ambos. Entonces, primeiro de todo, na parte esquerda, teño 3 botóns, encabezado, pé de páxina e número. Se pincho en encabezado, se me despliega un cadro de diálogo onde teño diferentes tipos de encabezados. Vamos a poñer, por exemplo, este. Vedes que me pon en todas as follas do documento o mesmo encabezado. Tamén podo poñer que a primeira páxina sexa diferente. Se pincho aquí, vedes que a primeira páxina cambiou. E podo poñer, por exemplo, esta. Tamén podo poñer que páxinas pares e impares sexan diferentes. Vedes que se pincho aquí, as páxinas impares, é dicir, a 1, a 3, a 5 son dunha maneira e as pares 2, 4, 6, 8 son de outra maneira. O mesmo para os pés. Podo facer o mesmo nos pés de páxina. Simplemente tería que poñer o rato no pé de páxina e modificar. Pero que pasa se, por exemplo, neste documento que ten 5 follas, quero que as 3 primeiras teñan un encabezado e as outras 2 outro? Entonces, para eso, vale, tería que poñerme na última folla que quero que teña un tipo de encabezado, inserir un salto de sección á páxina seguinte, e entonces, se ahora clico nos encabezados, vedes que nas 3 primeiras páxinas eu teño un encabezado que se chama sección 1 e nas 2 seguintes teño un encabezado que se chama sección 2. É dicir, o que vai é crear 2 seccións nun mesmo documento. Pero se eu pincho no encabezado da sección 2, vedes que está en gris, é dicir, está clicado un botón que se chama vincular a anterior. Isto que significa que calquera cambio que eu faga na sección 2 vai afectar a sección 1. Para que isto non pase, o que teño que facer é pinchar aquí e entonces se desvinculan e podería poñer un encabezado na sección 1 e vedes que se modifico o encabezado na sección 1, na sección 2 teño outro tipo de encabezado. O mesmo podo facer para os pés de páxina. Igual. E por último, na esquerda aquí, teño, vale, un botón que é número de páxina. Vamos a poñer, por exemplo, ao final da páxina, vale, que estén numeradas. Como fago para modificar a configuración deste número de páxina? Pincho 2 veces, vale, sobre o número de páxina e entonces vedes que se pon en color gris. Me vou a formato do número de páxina, se me abre un cuadro de diálogo e aquí en formato de número vedes que podo poñer un número que este entre 2 guións, que podo poñer letras tanto minúsculas como maiúsculas, vale? Que teño diferentes formatos. Podo incluir o número de capítulo, vale? Podo empezar que sexa título 1, título 2, título 3, vale?
Por exemplo, se escollo que estén separados por un guión, en vez de por un guión, que estén separados por un punto. Que inicie, vale, no número 3, e lle dou a aceptar. A ver. Que teña posto o número de capítulo. Aquí. Vedes? Lle dou a aceptar e me pon o número entre puntos, empeza a partir do número 3 e a partir de aí continúa.